As que se podían facer, facíanse na casa, porque había alguna xente que era máis pudiente, entón se atraía os invitados e comían todos na casa. E os que non facían como podían, xuntaban para pajar nunha taberna daquelas deses de viños. Primeiro, aplocamábase, que chamaban, talas, había que ir á iglesia para falar co cura, para que lles dera, eran, que se dicía na iglesia, 4 domingos. Anunciábanse que se iban casar, 4 domingos, e lle chamaban as proclamas. E así que se acababan aquelas proclamas, que sabía todo o mundo que se iba a casar, facías un día para a festa. Vamos para casarse. E ás veces chamaban a xente, algúns, os que tiña amigos, levaba el os amigos e as amigas. E facías unha boda pero de 30 ou 40 personas, máis ben de 20. E iban a un salón, a unha festa, como agora a un restaurante. Facían ali a festa, pero pajaba a mitad o padre do noivo e outra mitad a novia. E o que xuntaban, o que lles daban, era para eles, para formar un, bueno, o que xuntase. Era así, non sabía de outra maneira. E vestir, non era como agora, que facer un vestido ou ir vestida. Iba vestida como podía, con un vestidinho, pero non era de blanco, nin de largo, nin cousa así, nada. Nin a madriña, nin o padriño. Iba con normal, como agora. Eu, agora, ao vestirme, non sabes, non había iso.